Hoxe viviuse a terceira das 4 xornadas de folga convocadas polos 4 sindicatos maioritarios no sector do comercio da alimentación na provincia da Coruña, CIGA, Comisións Obreiras, UGT e USO. E fixo con especial protagonismo en Ribeira, onde, ademais das concentracións e actos reivindicativos en diferentes supermercados da localidade, tiña lugar unha manifestación que percorreu as rúas da cidade. Os traballadores reclaman melloras laborais e salariais, denunciando o bloqueo e inmobilismo por parte da patronal na negociación do convenio colectivo do sector, que os equipare ao resto de provincias galegas. Ante a inmobilidade de patronal, que non ceden nada, pois a folga é o que nos queda. Estamos aquí loitando por un convenio xusto, uns sueldos dignos que non chegamos a día 20, mentres eles teñen beneficios millonarios. Nós vemos día tras día os precios do súper, a xente cae no súper, nós non chegamos a día 20. Sobre todo, agradecer aos clientes, o apoio a xente do día a día que está con nós, que nos dá forza, e que hoxe vanse unir moitos á manifestación, que xa non lo dixeron, e outros tantos que chegan para comprar, vanse, chicas, unidevos, a por todas, loitade por vós e polos que veñen atrás, estamos moi agradecidas. A consecuencia dos paros foron moitos os establecementos da comarca acollidos ao convenio provincial que permaneceron pechados na xornada de hoxe. Un paro que terá continuidade mañá na xornada festiva, poñendo así fin a 4 xornadas de folga no sector. Aínda que din que continuarán ata facer valer as súas demandas, sen descartar novas posibles movilizacións ou outras accións reivindicativas.